O pasado martes pola noite arrancaba unha nova edición e xa van alá un total de 23 da mostra de curtas de Noia. O Teatro Coliseo Noela vestiuse de gala para acoller o homenaxe que a organización do certame decidiu tributarlle ao actor e humorista Pedro Brandariz, finado repentinamente o pasado mes de febreiro. Foi un acto emotivo cara a unha figura emblemática, moi vinculada ao festival dende os seus inicios, que por uns momentos recobrou de novo protagonismo. Non faltaron familiares, amigos e compañeiros de profesión, como é o caso de Pepe Suevos, Touriñán ou Federico Pérez, aínda que o protagonismo ese día non foi para eles. O edil de Cultura Pepe Pérez anunciou tamén que a partir desta edición pasará a denominarse co seu nome o Premio da Mellor Curta Amateur. Creo que cando el falaba e nos daba a palabra facía xa desde un punto de vista que non fóramos super serios, sino que el lle daba un toque á mostra, promocionouna donde pudo, facía todo imposible por estar sempre así, cambiaba bolos. Creo que iso hai que agradecer, queremos agradecer hoxe para que ese nome seu sea o Premio Amateur, que quede xa instaurado, como tamén temos o de Pico como mellor actor. Creo que o merece, sobre todo non por ser un gran profesional, que nadie o dubida, un traballador incansable, a veces chegaba aquí pola noite e viña de facer outras dúas actuacións, sino da boa persona que era. Creo que todos os que o coñecemos o podemos decir, co cual eu creo que hoxe a inauguración vai por ti, aquí estás todos os compañeiros, un gran aplauso para Pedro Brandariz e moitas gracias. O numeroso público que se achegou ata o Noela puido asistir tamén á presentación de varios traballos inéditos do actor, coa proxección de 3 capítulos da webserie Mataría, da que era creador xunto con Javier Seoane e tamén protagonista, así como tamén da curtametraxe de Compañeiros, feita por el, e que foi incluída tamén na sección oficial do festival.